Coristanco celebrou o 7 de maio a primeira edición da súa carreira popular, que en vistas ao éxito organizativo desenvolvido pola Concellería de Deportes que dirixe Verónica Facal, que terá continuidade xa que máis de 150 corredores competiron nas distintas categorías. As probas estaban programadas para as 10 da mañá con saída e meta na chaira do colexio Xosé Pichel. Os primeiros en tomar a saída serían os alevíns e os infantís, para dar unha volta ao circuito de pouco máis de 1000 metros. Chegaría primeiro a meta o alevín do Coruña Comarca Daniel Salgueiro. Desfalle Rama sería o primeiro Benxamín, mentres que en mulleres triunfo alevín para Alexia Lorenzo e 10 segundos despois a primeira Benxamín Natalia Argibay. Rematada esta proba, quenda para os infantís e cadetes, 2 voltas ao mesmo circuito. 8.59 foi o tempo investido por Antonio Luances do Olimpia para gañar a súa categoría, seguindo do primeiro infantil Xan Antelo. Ás 10:30 da mañá estaba prevista a saída da proba absoluta. Na categoría senior, o gañador foi Juan Bueno Losada, por diante do coristanqués Cristian Muiño. En terceira posición chegaría Jacobo Xesto. No apartado senior feminino, a primeira en cruzar a liña de meta foi Penélope Martínez. O atleta do Fogar Carballo, Alejandro Pardo, foi o mellor júnior masculino e Rafael Senén Gómez sería o mellor promesa. No apartado de veteráns, o alcalde Amancio Lavandeira, que tamén participou na carreira, mostrouse moi satisfeito a través das redes sociais. Primeira carreira popular de Coristanco e Día da Nai. Dedicaba esta carreira a todas as nais. Unha bonita carreira, enhoraboa a concelleira de Deportes Verónica Facal Rodríguez e aos monitores deportivos, así como os equipos de Protección Civil de Coristanco e voluntarios doutras agrupacións, a policía local e aos participantes e, por suposto, aos patrocinadores. A carreira, organizada polo Concello de Coristanco, contou coa supervisión da Federación Galega de Atletismo. Para promocionar o produto estrela local, o gañador da proba absoluta recibiu como premio o seu propio peso en kilos de patacas. En categoría feminina, as vencedoras foron Natalia Rivas Suárez, en veteranos 1, Rebeca Hicks, en veteranos 2, e Carmen García García, en veteranos 3. O gañador da proba, Juan Bueno Losada, tivo unhas palabras para os nosos micrófonos. Hola, buenos días, ¿qué tal? Soy Juan Bueno Losada, del Club Atletismo Macotera de Salamanca, y hoy he tenido la suerte y el placer de poder competir en la primera carrera de Coristanco. Ha hecho un día genial de temperatura, sobre un circuito muy bonito. No es el típico circuito duro de carrera de Galicia con muchas cuestas que te dejan las piernas fatigadas. Tiene sus subidas, bajadas, pero que lo hace divertido, y la verdad es que me ha encantado. He tenido también el placer de poder competir con atletas locales, a los que felicito porque me lo han puesto difícil hasta la primera parte, y bueno, súper contento. Y nada, esta carrera se la dedico a mi madre, que es el Día de la Madre y que la quiero mucho, y por estar fuera de mi tierra pues la echo mucho de menos. Y a mi novio Laya, que me ayuda mucho en el día a día aquí en Galicia. Y bueno, para mí ha sido todo un placer poder ganar aquí en Coristanco, en un sitio que es el icono de las patatas. Y he tenido la suerte de llevarme mi peso en patatas. Carrera 100% recomendable, muy sabor de pueblo, un ambiente genial y quizás poca gente, así que os lo recomiendo para el próximo año. Nos vemos en la segunda edición de la carrera popular de Coristanco. ¡Hasta luego! A organizadora da carreira, Verónica Facal, e concelleira de Deportes do Concello de Coristanco, tivo unhas palabras para o noso programa. Hola, bos días, son Verónica Facal, concelleira de Xuventude e Deportes do Concello de Coristanco. Acabamos de rematar a primeira edición da carreira popular do noso concello. Estuvo un día fenomenal, moi soleado. Estamos bastante contentos da participación que tivemos despois destes días de gran esforzo para levar a cabo esta organización, e agradecemos sobre todo ás agrupacións de voluntarios de Protección Civil que viñeron a botar unha man, Policía Local e, como non, os colaboradores que nos patrocinaron no seu habituallamento.
Esperamos vos o próximo ano na segunda edición.